Proximidade, atención, calidade, mercano comercio local, hoxe máis que nunca necesitan de nós. Axuda a economía da túa provincia. Gañas ti, gañamos todos. Deputación de Ourense. Ola, que tal? Benvidos a un novo Merca Marca U. Esta semana visitamos Rivadavia e coñeceremos todos os seus segredos da man de Brais Fidalgo, compoñente do Goberno Municipal de Rivadavia. Rivadavia, como moi ben dís, é referente a nivel turístico, a nivel termal, a nivel natural, a nivel cultural, a nivel ocio e lecer, e é un referente por dereitos propios. Primeiro, por esa herdanza histórica, ese conxunto monumental no que hoxe estamos, pero tamén por vontade e decisión dos seus habitantes, dos seus veciños, que son os que organizan o grosso de actividades referenciais que temos en Rivadavia, que son referenciais para toda Galicia, eu creo. Falo da Festa da Historia, falo da Mostra Internacional de Teatro, falo do Festival Artificial, falo dunha serie de cuestións que son un referente cultural importante. E isto sempre estivo no ADN ribadaviense, por así decirlo, non? Sino pasado tamén eran as murgas e era o entroido, un entroido importante. Ahora, bueno, pues, evidentemente, os tempos van evoluindo e temos outro tipo de actividades, pero sempre donde se involucra moito a sociedade, non só as institucións ou o concello, sino a propia sociedade é quen tira, digamos, do carro cultural. Temos un casco histórico espectacular, un conxunto monumental que se lles gustaría a moitas vilas e a moitas cidades incluso. Temos termas, temos un entorno fantástico e, ademais, temos algo tamén moi importante, que somos a capital do Ribeiro e, polo tanto, o sector vitivinícola, o sector do viño e o sector, eu creo que é moi importante a nivel de calidade, sobre todo, dun dos mellores viños da península. Entón, isto tamén o poñemos en valor e tamén, evidentemente, é algo que é un reclamo para vir a Rivadavia. Estamos na Praza Mayor, tamén chamada Praza da Vila, chamada Praza Nova, non? E chamase Praza Nova justamente porque é posterior á praza que había un pouco máis abaixo, que é a Praza Vella, Praza da Madalena ou Praza da Cruz, tamén chamada. E isto, xusto na praza na que estamos, por así dicilo, foi un dos sitios donde, evidentemente, se fixo e se empezou a usar como sitio tamén de mercado. Aquí se celebraba o mercado tamén. Polo tanto, como é obvio, como en Rivadavia, igual que en outras vilas semellantes, a capital da comarca, e Rivadavia nesto tamén foi así, foi fundamental no comercio, porque todo o mundo da comarca e dos municipios e parroquias do redor, donde consumía, ou a poboación máis importante, inmediata e máis próxima, era Rivadavia. Polo tanto, os mercados sempre foron moi vizosos e moi importantes. O motor económico, pero tamén cultural, sin lugar a dúbidas, é o viño, sin lugar a dúbidas. Evidentemente, comparten e compaxinan con outras actividades justamente esa labor de tirar da comarca. Pero o viño é fundamental para o emprego directo, pero é fundamental tamén para condicionar o que é a nosa comarca a nivel cultural, a nivel económico e tamén a nivel laboral. Noelia Rodríguez tomaba o bastón de mando do Concello de Rivadavia o pasado febreiro e chegaba nun momento complicado para o comercio local, polo que enseguida se puxeron a traballar neste aspecto para sacalo adiante. Atopámonos ao entrar no goberno con un comercio local moi afectado pola crise sanitaria da COVID. Aprobamos un plan de axudas para autónomos e pequenos negocios dun máximo de 800 euros
imos a asinar un convenio de colaboración cos establecementos asociados de 10.000 euros para axudalos en campañas de dinamización para mover a economía local. Vamos a implementar, que aprobamos en pleno, 2 horas de parking gratuito para as persoas que compren en Rivadavia. Temos tamén actividades relacionadas que van encamiñadas tamén a que se fagan compras no comercio local en Rivadavia, como foi no Día do Libro, que tivemos un 20% de desconto en todos os libros. Agora, para as letras galegas tamén temos outra vez o 20% de desconto en libros en galego. Tivemos actividades para o Día das Familias, o Día da Nai, o Día do Pai, na que os debuxos gañadores dos nenos e nenas pois tiveran uns premios como lotes de regalos de comercios locais. Empezamos esta nova ruta visitando Meden, un lugar imprescindible para cubrir as necesidades de agricultores, viticultores, gandeiros, xardiñeiros e donos de mascotas. Aquí nesta tenda levamos 3 anos aproximadamente, desde fai 3 aniños. O negocio xa ten 30 anos, nos tiñamos un negocio en Ourense cidade, levamos 30 anos dedicándonos a distribución de fitosanitarios e de abonos. O principio de todo era dun tío do meu pai, dedicábamos aos fitosanitarios, pero fai 30 anos non había todos os produtos e todas as facilidades que hai agora. Sobre todo dedicábamos aos sulfatos e aos fungicidas máis ou menos para a viña. Era unha tenda moi pequena, descargábanse os camións todos amados ali no medio da cidade de Ourense. Cambiou moito, moito de fai anos agora. Intentamos darlle solucións a todo o agricultor, a calquera que veña por aí que intentar solucionar os problemas que teñen nos seus cultivos, se xan viñas, se xan patacas, se xa o que sexa. Intentamos sempre ter o máximo posible para axudar aos agricultores que necesiten. Temos hasta clientes que teñen unha finquiña na casa pequena, hasta asesoramos aos tratamentos de grandes bodegas. Das bodegas máis grandes que hai na provincia, témolas como clientes. A verdade é que no último ano, con esta da pandemia, pegou un tirón bastante importante. Pegou, sobre todo, para xente nova que está meténdose agora no sector agrícola, pois sí que pegou un avance importante o que a tenda online. A parte da página da web, tamén temos as plataformas de redes sociales, que tamén é un apoio bastante importante. Sen Meden podíamos montar unha viña dende cero, en Catavinos imos aprender sobre as características dos nosos viños e as análises que pasan antes de chegar ao noso padal. Esta empresa debe levar tranquilamente uns 20, 22 anos. Que pasa? Que antes era dunha sola persoa, que era Álvaro Bueno, e logo fixémonos varios socios con ela. Aquí tamén traballa José Manuel Martínez Juste, Pablo Ibáñez, que é outro enólogo tamén da zona, e a miña compañeira Maite. Aquí traballamos solo esas dúas persoas, pero eles andan por as bodegas, que asesoran pues, a mellor 10, 15 bodegas cada un, e logo aquí analizamos todas esas mostras que eles traen. Entón, aquí o que se fai desde o inicio, analízanse mostras de uvas para ver o estado de maduración, se é o estado óptimo xa para empezar a vendimar, se non, e a partir de aí faz un control todo, desde vendima, trasiegas, elaboracións, estabilizacións, hasta embotellado. A quen vai enfocado isto? Desde paisanos, xente que elabora na súa casa, pois imagínate o mellor, 80 litros, que hai quen ten 80 litros ou 90 litros, pero claro, querelle tanto como outro que ten 2.000 ou 3.000, pois ese que fai 80 litros, como aquel que bodegas pois que hoxendía pois fan 1 millón de litros. Antes o mellor mirabas nas uvas grado e acidez, e pouco máis. Hoxendía, aparte de grado de acidez, mirase estado fitosanitario da uva, pH, IPTs, mirase moito máis parámetros. E no viño pois igual, antes mirabas sulfuroso libre, pHs, acideces, grados, todo o que facías era, bueno, mira, ainda teño aquí este tipo de aparatos, que isto era para mirar o grado, as volátiles facíanse de forma manual aquí cun mechero
e destilabas, é dicir, o tempo que levaba era moitísimo. Antes, se facías o mellor 30, 40, 50 mostras por día, era moito. Hoxe en día podes facer 150 ou 200. O viño, ao final, non deixa de ser un produto de disfrute, máis que de outra cousa, sabes? Non é unha cousa necesaria como pode ser ir comprar o pan todos os días. Entón, ao cerrar os bares, os restaurantes, ese consumo de viño baixou moito. Entón, iso afectou a que as bodegas tampouco puderan embotellar ese viño, se non tiña salida. Se non se embotella, está parado. Se está parado, pois tampouco analizas, ni nos preparas, entón, repercute, evidentemente. Eu creo que foi un dos sectores máis castigados, claro. As perspectivas de futuro son positivas en tanto que a situación epidemiolóxica siga evolucionando favorablemente. Estamos comezando a reflotar un pouquiño. A xente vese que quere sair, que quere que empeza a consumir un pouquiño máis na hostelería. Bueno, de cara ao bo tempo, agora mesmo temos un mal tempo, pero de cara ao bo tempo, cando fai un día senlleiro, pois vemos as terrazas cheas, bueno, a xente quere sair, quere socializar, bueno, agardamos que salgamos adiante. Unha das zonas, non sei se máis bonitas, pero sí que máis chama a atención de Rivadavia, é o barrio xudeu. Contanos un pouco como é este entorno, se coñeces algunha anécdota, por exemplo, desa zona. Ben, para min si o é, claro, ademais é o sitio no que eu decidim vivir e no que o Concello, ademais, ten a intención justamente de dinamizar. Temos, así queremos, ou temos ese proxecto xa en marcha, de poñer á venda unha serie de inmobles que son de propiedade municipal para que se podan reformar e, evidentemente, a xente poida vir aquí a vivir e poida, de alguna maneira, revitalizar. Porque o que sí que é certo que lle pasa ao noso casco histórico, igual que a moitos, que estando moi ben, é un sitio espectacular, cheo de rúas, rueiros, ruelas, praciñas, prazas, e onde un se pode perder facilmente e, ao mesmo tempo, ensoñar con que como era o Rivadavia fai moitos séculos. E eu creo que é algo máxico e é algo que a moitos, desde logo, nos atrae e estamos esperando e desexamos que sexa justamente o que chame a moita xente a vivir tamén a Rivadavia. Esa disponibilidade que temos desde o Concello a que veña xente aquí a vivir, a reformar esas vivendas e a ubicarse aquí e a ser uns veciños máis. E, ademais, pola segunda pregunta que me faz, efectivamente, é que, ademais, o Rivadavia non é só un decorado, non é só un entorno, non é só un conxunto monumental. É tamén unha sociedade chea de anécdotas, chea de contos, chea de grandes e pequenas historias que tamén son incluso moi especiais. Poderíamos falar das Irmás Touza, non? Como un grupo de irmás nos peores anos do réxime franquista posguerra foron capaces de colaborar cunha rede que, evidentemente, axudaba a xudíos a escapar dos campos de exterminios nazis. É un exemplo, pero poderíamos visitar a moitos veciños de idade xa un pouco avanzada, nos poderían contar mil e unha anécdotas do especial que sempre foi e sempre agardo será Rivadavia, justamente porque o constituen persoas que sí son moi especiais. Bueno, no 2020 chega un escenario especial que ninguén esperaba, que é a pandemia. Como afectou a pandemia a esta zona e como vai evolucionando agora que parece que empezamos a ver un pouquinho a luz? Pois Rivadavia non é especial nese sentido, nos afectou da mesma maneira que lle puido afectar a todos os galegos ou a toda a Europa Occidental. Da mesma maneira, dunha maneira moi dura, moi cruel, e que moitas veces creemos que a veces o peor da crise, que é a segunda parte, a crise económica, aínda está por vir. Nese sentido, sí que é certo que temos moitos temores a que, evidentemente, aínda non saímos da crise. Pero tamén con certo optimismo, con optimismo de ver que, por fin, estamos vendo como a hostelería volve a abrir,
os negocios de comercio, algúns volven xa outra vez a niveis parecidos, outros xa se está costando, pero creemos que isto vai ir a mellor, e a medida que a vacina se vaya estendendo, evidentemente, todos teremos moita máis confianza tamén para afianzar a economía. Creemos que é cuestión de tempo e creemos que é cuestión de tamén traballar e colaborar todos unidos, porque creemos que a crise ao final ya afecta a todo o mundo. A todo o mundo e, polo tanto, creemos que hai que unir forzas justamente para sair dela o antes posible. Moitas veces, aínda que temos a man comercios que non lo solucionan todo, como é o caso das ferreterías, acudimos a grandes espazos comerciais. Vexan como en Avenida teñen todo o que precisan, sen ter nin que coller o coche. Tiene unos cuantos años porque era de los abuelos de mi esposo. Lleva bastantes años abiertos. Ellos empezaron en otro negocio y cuando pues, se hicieron un poco mayores decidieron abrir la ferretería. La tuvieron durante muchos años. El local estaba un poco más adelante. Luego se trasladó aquí a este bajo. Y con los años el que continuó fue mi esposo, que continuó el negocio. Y bueno, pues luego me ha tocado a mí asumir la responsabilidad de quedarme al público, pero sí que tiene muchos años. Esta ferretería fue una de las primeras de Rivadavia. Se han incluido cosas nuevas en cuanto a temas de bodega, de viñas y en tema de menaje de hogar. El tema de la bodega ya lo incluyó mi esposo hace muchos años y lo fue llevando él y los clientes, pues muy bien, se incrementó la clientela. Y desde que estoy yo aquí, aunque había homenaje en la ferretería, pues lo renové un poquito, puse cosas bastante nuevas y además con el tema de hacer escaparates, que el escaparate pues realmente atrae a la clientela, ven las cosas que hay y cuando pasan sí que les atrae entrar. La atención al público, que dije al principio, sí, la atención al público, los clientes son de siempre y como que los vas conociendo un poquito a cada uno de ellos y sabes cómo tratar a cada uno. Hay quien te viene pues que es más así, más abierto, que pues viene como que con confianza, con mucha confianza, y a ese ya lo tratas como te trata a ti. Y luego está el cliente que viene pues más nuevo, de menos tiempo aquí, y a esas personas las tratamos pues más de pues un poco con más respeto, y luego van soltándose. Se ha visto bastante mermado el tema de clientes. Al principio, cuando abrieron, no ahora, la primera vez, cuando decidieron abrir, pues como que hubo un boom así de, como no se podía salir hacia las grandes áreas comerciales, pues sí que se notó un boom más en el pequeño comercio, de que venían más clientes y, claro, al no poder ir a ver en otro sitio, pues venían más. Pero luego volvió a disminuir un poco cuando abrieron ya a las grandes áreas comerciales. Rematamos esta pequena ruta polo núcleo do Ribeiro enchendo o bandullo. Garden Lodge recolle o testigo do hostal Ebencio e dalle unha pequena volta para atraer novo público. Es un local que era familiar, lleva muchos años aquí en Rivadavia y ahora desde que hay una nueva gerencia pues tratamos de darle un aire nuevo. Seguimos conservando el menú del día, que era por lo que más se conocía aquí el local, y aparte de eso pues estamos introduciendo una carta con platos más elaborados, dándole otro aire, otro estilo. Debido también a la pandemia nos vimos un poco obligados a reinventarnos, con lo cual hicimos una carta de servicio a domicilio, comida rápida como pueden ser hamburguesas, bocadillos, pizzas, tapas, que bueno, que en principio no era una idea, no era algo pensado, pero bueno, tal y como están los tiempos no quedó otra solución. Los menús del día siguen siendo un poco, bueno, pues el estilo de gente trabajadora, gente que tiene poco tiempo para comer, son menús rápidos, sencillos. Y luego en la carta pues estamos intentando meter platos más elaborados, tanto de tapas como de primeros y de segundos. Pues son carnes con guarniciones, tenemos chuletón de vaca madura, tenemos entrecot, tenemos solomillo que va con una salsa de Oporto. Tenemos carrilleras que van con crema de calabaza y naranja. Bueno, dentro de lo que es platos tradicionales, porque esto no deja de estar también en un sitio muy tradicional,
pues le tratamos de dar un poquito, ponerle una puntillita de algo que les haga diferentes. Los pescados pues también los tenemos con guarniciones de sofritos, pues con alcachofas o con productos siempre de por aquí de cercanía. Y las tapas pues también procuramos nosotros hacer todo, tanto las croquetas, las empanadas, todo lo elaboramos aquí. Los postres también, tenemos una carta de postres donde tenemos la torrija, un semifrío de naranja, tenemos un culán, tenemos las cañas que nosotros mismos elaboramos, tratamos de elaborar todo aquí para que se nos conozca por el producto que nosotros hacemos. Y nosotros tenemos un espacio, un local que es muy bueno, donde la gente se puede sentir muy cómoda porque tiene mucho espacio entre ellos, tenemos unos exteriores que también da mucho juego, sobre todo ahora hacia el verano, tenemos piscina, tenemos jardines, tenemos terraza abajo. La idea también es un poco pues, explotar un poquito ese medio que tenemos, que nos va a dar mucho juego. Y después, bueno, es un local donde abarca un poco de todo tipo de público, porque tenemos la carta, como te dije, la carta que sacamos a domicilio, también la podemos tomar aquí, con lo cual enfocamos también a un público un poquito más juvenil. Y luego tenemos una carta más elaborada para otro tipo de público. O lugar especial se puede ver por moitos lados, desde o meu punto de vista, que evidentemente son natural de aquí, e ademais decidín e tiven vocación sempre de vivir aquí. Rivadavia teno todo, ten un escenario espectacular, desde o meu punto de vista, ten comercio, ten hostelería, ten todo o cómodo para vivir aquí e ao mesmo tempo estamos a moi pouco tempo do centro de Vigo e ao lado de Ourense. Polo tanto, é un lugar especial e ao mesmo tempo un lugar cómodo para vivir. É un lugar tranquilo, é moi tranquilo, pero ao mesmo tempo tampouco é aburrido, todo o contrario, é moi activo, é moita actividade cultural, lúdica, hai servicios, e, polo tanto, eu creo que é moi atractivo para calquera idade, se sean xubilados ou tamén parellas novas que queiran buscar un sitio onde vivir. Temos un casco histórico precioso no cal poder vivir, no cal poder comprar unha casa para reformar e vivir. Temos un paseo do río tamén moi, moi bonito. Temos todo este ocio e, ao mesmo tempo, estamos situados ao lado do polígono industrial, por exemplo, do noso polígono industrial de Rivadavia, do polígono industrial de Ourense, e ao mesmo tempo de Vigo. E digo isto porque hai moita xente, moitos traballadores tamén que viven en Rivadavia e traballan en Vigo, por poñer un exemplo, ou traballan en Ourense, como é natural. E tamén para eles, evidentemente, a pesar de traballar fora, lle é atractivo vivir aquí. Nese sentido, é un pobo e unha vila e un municipio tranquilo, pero non aburrido, todo o contrario, moi activo, e creo que todos e todas as ribadavienses estamos moi orgullosos e moi orgullosas do noso pobo e de Rivadavia. A nivel económico, a nivel comercial, é certo que tivemos épocas millores, non? Tamén o podría decir do padrón municipal, donde hai moita xente incluso que vive aquí e non está empadronada aquí, ou incluso moita xente, evidentemente, que decidiu irse a outro lado. Polo tanto, eso é certo que é unha dinámica que tamén influe no propio comercio. Sen embargo, tamén hai que decir en favor do sector é que o sector sabe resistir e sabe tamén moitas veces innovar. E o que a min máis me gusta, por exemplo, do comercio é a xente coa tenda, o bo saber facer dos nosos comerciantes e tamén que estén organizados, para min tamén é algo importante, que estén organizados e que saiban facer as súas reivindicacións de maneira unitaria. Creemos que así, de alguna maneira, hai que buscar fórmulas para mellorar e, desde logo, para buscar o mellor para Rivadavia. O obxectivo deste novo goberno é reflotar a economía e poñer a Rivadavia no mapa. Nos atopamos unha Rivadavia pois triste porque, debido á crise sanitaria, pois que unha Rivadavia con medo. Agora mesmo queremos, estamos traballando no día a día e queremos pois salir con un plan turístico. Temos moita riqueza en Rivadavia, o enoturismo, o termalismo, gastronomía, festas pois moi importantes a nivel nacional e internacional. Entón queremos que se poña a Rivadavia no mapa.
De cara a Feira do Viño, quisemos plantearnos este ano unha Feira do Viño combinada para chegar tamén a que veñan turistas, que haxa habendo pequenas catas comentadas, pequenas visitas, todo controlado por o tema da COVID, para dinamizar de alguna maneira Ribadavia e todo o comercio e toda a hostelería de Ribadavia. Pois ata aquí o noso programa de hoxe. Se queren coñecer a historia da nosa provincia e do seu comercio, terán que esperar o próximo Merca Marcao. Pero, mentres tanto, recorden cal é a importancia de consumir no seu comercio local. Proximidade, atención, calidade, merca no comercio local. Hoxe máis ca nunca necesitan de nós. Axuda a economía da túa provincia. Gañas ti, gañamos todos. Deputación de Ourense.